Ribadavia ven de participar no 5º Congreso Nacional de Pueblos Mágicos de España que se celebrou durante o fin de semana en Brihuega, Guadalajara, unha cita que reuniu a máis de 150 municipios de toda España e que durante 3 días servía para analizar os grandes retos do territorio, como a sustentabilidade, o emprego rural, a vivenda e a despoboación, ademais de presentar oficialmente os proxectos Empresas Mágicas de España e Lugares Mágicos de España, iniciativas que buscan impulsar o desenvolvemento rural equilibrado e sostible. O proxecto Empresas Mágicas pretende conectar as empresas co desenvolvemento do territorio, promovendo iniciativas que xeren valor social e económico nos municipios rurais, mentres que Lugares Mágicos amplía o universo dos pueblos mágicos incorporando espazos naturais, rutas culturais e enclaves patrimoniais de alto valor turístico e medioambiental. A presenza de Ribadavia neste encontro recoñece o compromiso do Concello co turismo responsable, a innovación e a creación de valor compartido, o tempo que permite establecer contacto con outras localidades e actores implicados no desenvolvemento rural.